Bo día, son María Elena, no Concello de Dumbría, e hoxe estamos aquí en Dumbría, no camiño de Fisterra e Muxía, un punto no que se encontra o Camiño de Santiago que transcurre por estas terras. Hoxe imos a falarvos dunha figura que de Dumbría estamos intentando poñer en valor, que é o Wagner. O Wagner é unha lenda, unha historia que aparece recollida nun documento medieval dun bispo que fixo a peregrinación por diferentes cidades, Roma, Santiago. Unha vez que chegou a Santiago, decidiu continuar o seu camiño para Fisterra. Foi nun punto que non sabemos cal é de Dumbría, dos montes de Dumbría, onde este bispo armenio chamado Mártir de Azerbaiyán pasou un medo terrible nunha batalla que tivo nesta peregrinaxe e que chegou a relatar no seu diario de peregrinaxe coas seguintes verbas: recibín a bendición de Santiago, púseme en camiño e cheguei á extremidade do mundo, á praia da Santa Virxe, a un edificio que foi construído pola propia man do apóstolo San Pablo e que os francos chaman Santa María de Fisterra. Padecín moitos traballos e fatigas nesta viaxe, no cal topei unha grande cantidade de bestas moi perigosas. Encontramos o Wagner, a referencia que temos do Wagner, animal grande e moi dañino. Como, dicíanme, puidestes salvarvos cando compañías de 20 persoas non poden pasar. Entón, entre os anos 1489 e 1496, este bispo armenio fixo esta peregrinaxe por as terras de Dumbría e relátanos este feito que lle aconteceu. É a única proba documental que temos da figura que estamos a falar. No Concello de Dumbría, un pouco para investigar en torno á figura do Wagner, fixemos, en outubro do ano pasado, un congreso, un encontro internacional sobre o Wagner. Nela participaron diferentes persoeiros destacados do mundo da historia, como Aurora de Stone, Nercellas, Alonso Santiago, persoas que estiveron estudando en tempos ao longo deste século sobre esta figura. Presentaron os seus traballos, tamén fixemos unha pequena cortometraxe que tedes dispoñible na rede sobre a figura, e o que tentamos dentro do noso concello é crear darlle valor a este patrimonio inmaterial, a esta lenda que non sabemos se foi certa, pero que nos creemos que temos unha base de que sí, de que existiu, e crear en torno dela unha figura no camiño, unha figura que enlace todo o que os concellos polo que pasa o Camiño de Santiago, de Santiago a Muxía e Fisterra, e unha figura que existiu, que non sabemos se era un lobisome, se era un dragón, hai diferentes teorías, non? Pero que sí, esta lenda existiu, pero ao longo do tempo foise pasando entre xeneracións. Ahora mesmo, nós desde Dumbría estamos promocionando que é o territorio Wagner, que son todos estes concellos que pasan, polos que pasa o Camiño de Santiago, polos que estamos a falar agora. Entón, unha vez que se fai este primeiro encontro, o Concello sigue reivindicando esta figura importante no Camiño de Santiago con diferentes accións de dinamización cultural. Recentemente acaba de sacar no Arco da Lubre un disco no que unha das pezas fundamentais é unha canción dedicada a mártiros e ao Wagner. Entón, esta figura creemos que vai ter un longo recorrido a través do Camiño de Santiago. Tamén, en diferentes medios de prensa, está saindo que podía ser o Wagner como un peregrino
exhausto, non? Que vía visións, pois esa descarga emocional que tiña. Un pouco a figura que aparece é esa dun home lobo, que é o que ten un lobisome que decía, non? Nos escritos, e despois pois, a interpretación tamén queda un pouco aberta. Dende Dumbría, pois, animamos a que vexades esta cortametraxe que se fixo desde o Concello para chegar esta figura a toda a comunidade e tamén pois, a ver ese encontro que temos disponible nas nosas redes, onde se fala un pouco máis os estudiosos que participaron no encontro sobre esta figura.